saudamos ao meu concursante favorito de hoxe. Pablo, que tal? Moi boas, como estás? Aquí andamos. Ostra, o amigo de Negreira que trouxo aí? Unha tarta de queixo e chocolate. Miña nai querida, logo empezamos a clásica sección con Pablo de Negreira, hoxe en Merendas con Rodrigo. Sí, señor, sabe que probalo, Pablo. Home, é cociñeiro tamén, ou...? Ai, dou algo de todo, gústame cociñar, pero... No, tranquilo, deixamos de mirar a obra, fálame deste plato. Pódese ganar ou non, pero comer hai que comer, como diste xa. Probar hai que probar. Exactamente. Home, que senón isto... Queredelo probar ou non? Non, se non queredelo vou pagar xa está, non... A mí dame igual, non? Probamos logo. Probamos. Pois veña, hoxe cambiei de coitelo, hoxe collí un máis pequeno pero máis preciso pa este. Sí, sí. Idemos chegando pa aquí o resto, A ver, vainos contando. Isto leva fresa por riba, leva chocolate, pero que é de queixo? Queixo e chocolate, sí. Wow. Queixo e Unha tarta de chocolate. queixo con chocolate Ora, na receta. Vou cortar así un cuartillo Un cuarterón. e vou no poñer no plato de abaixo para que probemos todo. Ostra, cheira, non sabes como cheira a chocolate todo? Sí. Ten boa maña.